sí a Diputación, e iso está escrito. O Partido Popular na provincia de Lugo reforza a súa estrutura comarcal a través da figura dos novos coordinadores territoriais. Precisamente esta tarde o presidente provincial José Manuel Barreiro, acompañado do secretario xeral José Manuel Balseiro, presidiu a primeira xuntanza deste órgano, que reúne a todos os coordinadores territoriais lucenses e que naceu tras o último Congreso Provincial, baixo o convencemento de que é importante ter unha rede de partido pegada ao territorio, sólida a nivel municipal e comarcal. Na comarca de Chantada, o novo coordinador territorial do Partido Popular será o actual rexedor de Taboada, Ramiro Moure. Outro dos obxectivos perseguidos por esta nova estrutura é contribuir a facer unha dirección provincial máis participativa, que mellorará o proceso de toma de decisións e a estratexia a seguir. Barreiro quere que o Partido Popular de Lugo estea presente na rúa, que o cidadán poida sentir o próximo, que sexa sensible ás súas demandas e que sexa visto como referente político e institucional. Pero tamén é consciente que, a acadar esa proximidade, é preciso estar máis presentes en todo o territorio e reforzar as estruturas locais e comarcais do partido para, entre outros obxectivos, os novos compoñentes poidan desenvolver unha tarefa explicativa e pedagóxica. Dar conta da acción das distintas administracións nas que teñen responsabilidades de goberno nun tempo non exento de dificultades, pero con decisións orientadas á recuperación económica e do emprego. O esforzo da estrutura comarcal con o momento en posta en marcha dos novos coordinadores territoriais ten lugar ao mesmo tempo no que se están a celebrar distintos congresos a nivel municipal. José Manuel Barreiro dixo que neste ano o PP lucense terá renovadas gran parte das súas xuntas locais e funcionarán a pleno rendemento os coordinadores das distintas comarcas, o que permitirá a remodelación de toda a estrutura territorial do PP na provincia.